primeiro lugar, a convocatoria xa... A convocatoria está cerrada, son os 16 que temos disponibles. Bueno, Alex Ares fora por sanción, Cardeñosa e Alberto por lesión, e o que quedaría fora sería Diego Rey. Que esperades este fin de semana? O volver xogar fora de casa? Das vos ver, últimamente? Como vedes o partido? A ver, pois temos que salir, como sempre, a intentar conseguir os 3 puntos. Non pode ser de outra maneira, pero o que sí é certo é que vimos un campo moi complicado, que xa de por sí é moi difícil gañar ali, porque a xente apreta e o equipo é moi aguerrido. Seguramente tenemos que facer un tipo de fútbol distinto ao que estamos acostumbrados, e en Deportiva, pois, por como está o terreo de xogo e as condicións climatolóxicas que se deron ao largo da semana. Entonces, seguramente teñemos que tirar máis de forza, de oficio, que de talento e calidad, e ese é un pouco o tipo de partido que nos esperamos. Bueno, así este ano, os partidos que foron así deste estilo, máis de sacaros, de ganar balón, de ter poderío, deuselle ben o equipo este ano, non? Sí, aí o equipo este ano deu un paso adiante, ten máis recursos, tanto a nivel de xogadores como de traballo, non? O equipo deuse conta de que fora da casa é moi complicado gañar os puntos, que hai que pelexar, que hai que sacar a outra cara das accións técnico-tácticas que se levan a cabo nos partidos, e que hai que facer un tipo de xogo un pouco máis simple e eficaz. O outro día quedou coa portería a cero, moi boa imaxe defensiva, e a dinámica a seguir para poder estar, sobre todo, aí arriba, non encaixar o gol. Sí, sin duda. Mais, este fin de semana vai a ser moi importante a concentración, sobre todo a nivel defensivo e de balón parado, non? Porque vai a ser un partido moi trabado, que seguramente haxa pouca continuidade de xogo, que haxa moitas accións de balón parado, tanto a favor como en contra. Esa outra cara o equipo tamén está desenrolando ben este ano, parece que defendendo mellor, estamos máis concentrados a favor, balón parado ofensivo, en ataque, pois estamos encontrando gol, e bueno, un pouco os condicionantes que esperamos para o partido de mañana. O que nos queremos é que o equipo se afiance a nivel defensivo, e bueno, a partir de aí, pois o talento que temos no medio campo para adiante, pois que faga o seu traballo. Tanto as circunstancias meteorolóxicas, así, vai ser un partido parecido ao ano pasado, pero esperamos que sea diferente o resultado. Sí, claro. O ano pasado eles meteron gol moi cedo, nada máis comezar, no minuto 5, unha cousa así. A partir de aí, pois, dedicáronse a defender, e ata o minuto, penso que foi 92, 93, non fomos quen de empatar, máis que un home menos, un terreo de xogo que estaba, pois, moi embarrado, que no momento en que chove un pouco, pois o campo non drena ben. Esa é un pouco a imaxe que temos do ano pasado, e que traballamos ao largo da semana por si nos encontramos ese escenario. Vamos a ver o día de mañán como está o terreo de xogo, pero bueno, temos claro que por moito que ao principio este ben, a medida que van pasando os minutos, que se vai ir rompendo, e que vamos a ter que facer un tipo de xogo un pouco máis directo e máis físico. Respecto do ano pasado, neste Villalonga, que cambiou bastante, o ano pasado foi unha das revelacións, non a maior revelación do campeonato. Que equipo ten este ano? Bueno, este ano tamén empezou moi ben, a Liga empezou moi ben, as 5 ou 6 primeiras jornadas empezou arriba na táboa, gañando partidos e puntuando fora da casa, pero parece que un tempo a esta parte, pois, que mermou, non? Non así, é un equipo que vai a dar moita guerra, ten xogadores, pois, que teñen moitos minutos na terceira división, como poden ser Adrián ou Arón Paredes, que está sendo un pouco o referente que eles teñen en ataque, pero tamén se xuntou con xente que ven de categoría inferior, preferente,
moitas gañas e con talento. Entonces, esperamos que vai a ser un partido moi complicado, porque un equipo que está tamén en terceira división e como tal un rival que seguro que non vai a poner moi difícil. En así este ano parece que lle está costando ganar puntos na casa. Sí, pero bueno, eso é algo que para as estadísticas e para bueno, un pouco as noticias de prensa e demais, pois está moi ben, pero a realidade é que cada partido é un mundo totalmente distinto. Nos deportes colectivos as rachas e as dinámicas tanto positivas como negativas pódense romper en calquer momento. Entonces, tanto para eles como para nós é un partido complicadísimo e non nos podemos fiar do que din os seus resultados na casa nin as estadísticas, porque o partido de mañán é unha cousa totalmente distinta. O de sempre, alá onde vamos, ou ben cando veñen os equipos a San Lázaro, dan o 200%, sacan a súa mellor versión, e iso é o que nos esperamos. Bueno,